O cambio climático é xa unha realidade, co obxectivo de artellar medidas para facerlle fronte. A Xunta, a través da Consellería de Medio Ambiente, decidiu crear a Oficina Técnica do Pacto dos Alcaldes para coordinar e apoiar as accións a nivel local a desenvolver na nosa comunidade de cara a dar cumprimento aos obxectivos de reducción do consumo enerxético, as emisións de CO2 e impulsar as enerxías renovables. Na súa intervención, a titular de Medio Ambiente destacou e puxo como exemplo o Concello de Ribeira, que xa iniciou os pasos para sumarse a este pacto. E levamos tempo traballando neste eido, pero sabemos que non podemos facelo se non se involucran pois os alcaldes, non? Que é a administración que está máis preto do cidadán e, polo tanto, toca concienciar porque de todos é sabido que existe o cambio climático e, polo tanto, que temos que frear un proceso que, de non facelo, pois o futuro dos que veñen detrás non é nada alentador. Ángeles Vázquez incidiu en que a Oficina Técnica Galega será o interlocutor directo cos concellos, onde se apoiará as entidades locais para que coñezan o marco regulador e legislativo nesta materia. É unha oficina que está destinada a atender pois todas aquelas dúbidas que poidan ter os alcaldes e tamén os técnicos para cumplir eses obxectivos daqui ao 2030, e eses obxectivos son que temos que disminuir un 27% pois o consumo de enerxía, disminuir un 40% as emisións de CO2 e incrementar nun 27% as enerxías renovables. E iso non o podemos facer solos, non se pode facer a nivel Comisión Europea, senón que o temos que facer todos en conxunto.